Pois son o mellor labrador da comarca, o único que hai. Labrado da miña mão, fixen coa miña navalla un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau. Leva timón e chapella chunha rella furadora, feita dunha lata bella, feita dunha lata bella, feita dunha lata bella. Tengo a orelleira na vela tan luída e rematada, que namora mira prela, que namora mira prela, que namora mira prela. O meu arado tan feito que pode incluso fender, labradío xa barbeito, labradío xa barbeito, labradío xa barbeito. Teño xa que darlle estreno o meu arabanador, o meu arado pequeno, o meu arado pequeno, o meu arado pequeno. E non sei onde ir, buscar os bois que preciso, buscar os bois para subir, buscar os bois para subir, buscar os bois para subir. Labrado da miña mão, fixen coa miña navalla un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau. Un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau. Fala o miña máis. Alá, veña, Vete aquí, vete, vete. Paco. Vete para aquí, vete, ela, toma. Vete, fala. Mira Paco, vai só. Fala, Pilar. Nossa, peça linda. Fala já daqui. Vete, vai, vete. Passa daí. Olha, vete, Aí, vete, está na feita já. vete, querida, vete. A ver. Aí. É carrinhada. Vete, Paulo, vete. Non canta na cha ninguén, por eso meu carro canta, canto seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Non canta na cha ninguén, por eso meu carro canta, canto seu eixo tamén, e a señardade. Bueno, o primeiro que vai contar é como se chama usted e onde estamos. No Coto Seco. Estamos no Coto Seco. Sí. E onde queda para que nos enseñe daqui da zona? Este é Fidel. Este é Fidel, e usted quen é? Eu son Pilar. Pilar e Fidel. Eso. Este é o Coto Seco que está en onde? Nas Oiras? Nas Oiras. Nas Oiras. Ayuntamiento de Alfoz, parroquia das Oiras. Moi ben. E ustedes van traballando así nestas cousas do campo toda a vida? Toda a vida. Desde que naceron. Desde que nacemos. Desde que nacemos. E xa non quedan moitos, non, que fagan isto. Eu teño Ningún. Ningún. 85 anos. E ela 78. Modo. Hai 55 que estamos casados. Quítame un que vai me chega. 55 aguantándoa. Bueno, non dará moito que aguantar, ou si? Dai, el. tío. Ah, non sei que anda máis, ele ou ela. Acabamos. Esta é a ripa. Esa é a ripa. E este é o chideiro. E Ese é aquele outro é ripa, o chideiro. o chideiro. O chideiro do carro. O chideiro do carro, xa o suelo, cal E é? ese é o suelo do carro. E despois a roda, a botoalla, a galleta. Ajá. Este é o... Sí, Ese é o chideiro. Ese é o chideiro. o chideiro. E despois aquí levaba o que era a treitoira. Pero este non ten treitoira. Ese é o tal. Levaba o freno, pero ahora... Para os de treitoira, os que apertaban co... Ai, este non. Este non xa non era de traitoira. Ese ten a roda de goma. Este é de... era de freno. Harta xa toda aí. Mira, este chamas o cancil. Harta daí. Veña. O cancido. Cancil. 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 É o piar. Este é o xugo, este é o apear. Vete lá, vete, vete, vete. A chavella. Este é a chavella que sujeta isto, ves? A dobra. A dobla. Este é a dobra. A corda, non? É a A corda. corda. Antes eran de madeira, de carballo. Sí. Que podemos gravar. Apenas ali o... Aquí de San a nosa Agaia. menor. E despois, a parte do xugo, estes son, como é que chamam? Este é o... Os louros. os louros. Chamanse os louros. Louros. Cargábase o louro a unha vaca ou a outra, corre lá a dobra para aquí ou para ali. A vaca que tira máis, arrimaslle para ali. Cha, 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 cha. Quanto vai que se pegas para fora? Cha, cha.
Traz. Aqui, traz. Aqui, toma. Oh, aqui, olha lá. Vem aqui, vai. Oh, vai-lhe para aqui. Vai ter por logo ali. Vai-lhe para aqui. Tenho medalhas, debaixo vou informar. Tá. Olha lá, vem. Cuidado lá atrás, Olha lá. olha, vês tu. Olha lá, já está. Já podemos quitar. Já podemos quitar. Mete logo lá. Mete. Tu te vais fazer para que não quer, pô. É. Nunca quer, filho. Ah, depois fui, mas eu. Mete, Mira lá, vai. vê se pode entrar, se pode ir. Vai, vem, olha lá. Fala, filha, quer ver? Mete, vai, mete. Olha lá. Eu que faz o teu caso de pequeno. Bom, não. Maria, eu já está apanhada de 4 meses. Mais só. Sim, ó. Antes do ano. Digamos para lá daqui que eu sei que sei agora. Aquilo dali é isto, é igual. Faria um outro 2 anos. Por aí. Pero bueno, O que sou? a ver. Também, porra. Oh. Cuidas muito. É? Cuidas muito. Não, ela está com o que passa. Mas é este postilho. Esse é o postilho. Isso é o postilho. Pero quer dizer é que esse carro que é de banda. Não, já. Não é de goma. É mais antigo ainda. O de trás. O de trás. Pero ese xa non usa, non? Ou xa non debe ser Não, tanto? não usamos. Não usamos agora, não usamos. Andamos com este porque esse estropea mais bem o da banda aí no curral, é nisso? Sim. Estropea mais que este. Eu já era que ando comprar, vendia, ó. Não, Pois igual, igual a quen que vexa o vídeo, igual o quere, igual o leva. Não, pero os mais antigos ainda son os de Rebogón. Ah, De Rebogón, ese non o ten, non sei, non? Non, de Rebogón Porque un- hoxe non habrá ningún, Tuve que e vendillo Ah, ao Pedro Meigo e levou-no para Tarragona. Andaba ca máquina de limpar, xa non podía ca máquina, tiña as rodas tiradas, a ver por aquí, e dérame 4.000 pesetas por elas daquela. Eran baratas. E levou-no para Tarragona. Que nas facía? Facías o xa non tem, non, as de Robogón. Xa non. Non, facías un que chamaban Xan de Ribeira, Pois é moi antigo. o padre de Ramón de Ribeira. Ese fora o que fixera aquel. Ese era o que os facía. Ese é moi antigo. Xan Antonio xa facía de banda. Si despois xa veu a banda. De Robogón eu xa acordo pouco. Eu de banda xa os acordo sempre na Eu casa. a facelos non me acordo, Eu pero... despois xa fixeron o chiteiro cuadrado. Deixaban Bueno, sí, Eso iso foi sí, despois. sí, Xa, sí, aquele é do Quideiro Cuadrado. despois Pero foi. os outros Antes que eran tiñamos. o de Non. guitarra. Sí, de esos que eran de guitarra. Si, era máis estreito. Sí, bueno, Bueno, era por pero camiños. eran máis cómodos os cuadrados, aqueles eran Si, máis... para cargar. Pero o que pasa que os camiños antes eran estreitos. Ah, xa. Non había E para as camiños. vacas igual, daballes e valles dando nas cachas aquela chisma ali. Bueno, Eu non sei sí, como- Non daban afeitas as clamas. os camiños. Ainda algunhas vacas cargan algo grandes despois iban cos pés de atrás no bico do balado. Non Que podían. o ver este mundo agora como está, como estuvo antes... O xugo era moito máis pequeno que este. Xa, Máis estreito. sí, Claro, tiña que ser as Ah, non, as medidas. vacas tamén eran máis estreitas, levantaban máis delgadas. Bueno, Que non Ai, ocupaban- bueno. Non ocupaban tanto. Había vacas Había boas. vacas Había boas, vacas sí. boas, Había vacas. tú se queres ver la grada, máis lo arado, teños aquí en riba. Pois tamén están ben. Vámonos ver, ven. Este é o arado. Este é o arado. É un... As partes, como se chaman? Este chamase o timón. Sí. Este chamase a vertedera. Este chamase as rabelas. Ajá. Este é chave de sujetalo. O freno logo. O freno, sí, non para sujetalo que non día bote, ves? Porque despois este faiselle así e vírase isto para outro lado. Sí. Para ali, e así. E aquí é para enganchar o timón. Este, para tirar as vacas por el para diante. E a grade é esta. Eu tiña aí as dúas.
Aparta-te aqui isto para que eu veja melhor. Pouco a pouco. Vês? Este é de ferro. Sim. Este é de madeira. Vês? Tenho os dentes para trás, a ver se os collo que se vexan un pouco, sí que se ven. Os dentes estes. Sim. Sí que se ven, sí. Ai, para que tiro unha viña por ele para dentro. Quero un saco, sei. A outra. Tiro pola outra. Non fai falta, non. Non, non, non. Xa está. Xa está grabado, xa se ven ben. Bueno, Simplemente por ver un pouquiño mellor os dentes, pero agora sí que se ven ben. temos un fillo a estalo por Madrid. Claro, e non quero saber nada destes temas, non? Non quero saber nada. É máis val que non tiña que vir para aquí. Home, non, pero... Mas Bueno, vale. veña, ainda estiveron onte aquí. Ahora coa crisis que hai, igual hai que volver ao campo. Eles poden perder o destino, máis val que non, pero están colocados os dous. Sí. Ele é farmacéutica, a Nora. O fillo traballa no Ministerio de Industria. Ben. E agora van de vacacións a Marbella. Non teñen problema se Dios quere. Agora non se sabe máis nada, O Pícaro, ou chamámosle o Pícaro, ten 52 anos, como non había máis que así. Sabe traballar no campo. Ajá. Que cando estudiaba aquí viña aquí e axudábanos a traballar. Ela nunca traballou no campo. Pero, non, gustañe as cousas do campo. O día que se jubile igual volve para aquí, se chegalo. Igual será que continúe aquí na zona a tradición de traballar así o campo, como vimos, non? Sí, xa, bueno. Pero agora traballar no campo, como hai tanta maquinaria, non é esclavo como era antes. Esclavo era cando traballábamos nosotros con todo isto. Sí. Daquela sí que era esclavo. E se gala erve a gadaña así a mau, que hoxe ven un trator e saca o cementeiro no día e recolles. Hoxe o campo non é esclavo. A como era. É eso. E moxile as vacas a mau. Agora hai unha moxidora, agora é logo como nunha oficina. É como, por exemplo, na madeira. Mira, na madeira antes pinchaban con un tronzador dun lado e outro do outro, aí e despois carretaban as costas a madeira, cargaban os tratores, depois xa máis tarde, a mau. E agora tira por el palo e por un montón, e ven o autocargas, non te paga nada. Eso xa é moi distinto os traballos. Sí. O esclavo era antes. Un meniño, un bello e un cantar. Sementaré, lo viño de clarear, en tanto no povo medre,